a relación das institucións do ensino superior israelís socias da USC ca ocupación e o apartheid. O Centro Interdisciplinar de Herzliya. A USC é socia do IDC a través do proxecto ESPRIT. O ESPRIT é un proxecto Tempus da Unión Europea liderado pola Universidade Ben Gurión. O seu obxectivo é estudar os roles sociais e públicos das institucións de educación superior en Israel para mellorar o seu impacto. Irónicamente, un dos roles principais destas institucións, como demostra o informe de BDS Galiza, é o seu apoio ao réxime racista e militarista de Israel. O IDC estableceu axudas e privilexios especiais para o estudantado que serviu nas IDF, o exército israelí, durante o ataque sobre Gaza en 2008 e 2009. Na operación Chumbo Derretido morreron máis de 1.400 persoas e máis de 5.000 resultaron feridas. En 2012, na operación Pilar Defensivo sobre Gaza, o IDC estableceu as mesmas medidas. Nesa operación, máis dun centenar de persoas foron asasinadas. O IDC reserva o 10% das súas plazas para estudantado veterán de élite que ademais goza de outros privilexios. O IDC ten un programa de bolsas completas chamado Israel no Corazón para o estudantado con orixe xudea de Etiopía que sexa veterán das IDF. O IDC leva a cabo unha intensa labor de propaganda israelí Hasbara, especialmente na blogosfera. Por exemplo, patrocinou un proxecto chamado Axúdanos a gañar, no que centos de estudantes escribiron en blogs as 24 horas do día defendendo a operación Chumbo Derretido sobre Gaza. O pasado verán, volveu crear unha sala de guerra dende a que xustificar o ataque nas redes sociais. No ataque a Gaza do verán de 2014, o IDC estableceu novas vantaxes para o estudantado servindo na faixa de Gaza. Nesa operación, máis de 2.000 persoas foron asasinadas. Para máis información sobre a vinculación do IDC coas políticas de Israel, consulta o informe de BDS Galiza dispoñible na seguinte dirección.